foi a guinda un ano moi bo de todo o clube, creo que o merecíamos por traballo, por o día a día que pasamos aquí, creo que o máis importante foi a competencia interna como falamos máis veces, creo que o máis importante de todo o ano foi eso, o día a día cos rapaces, a competencia que tiñan entre eles, aí están os resultados. Bueno, creo que é difícil arrancar, entonces tampouco me puse demasiado nervioso, creo que o equipo sabía que lle iba a costar entendernos, ese día, pois, creo que as dos veces que nos chegaron nos fixeron gol, nós tuvemos múltiples ocasións, pero non conseguimos meter. Ese día, pois, foi un día raro, un día de principio de temporada. A partir de aí empezamos a entendernos moito mellor e creo que o equipo acabou xoando moi ben. Sobre cando fomos a Muiños non xoamos demasiado ben, pero o equipo era moi fiable. Despois xogamos aquí, creo que foi Seixalbo e Monterrey, que xogamos realmente ben eses partidos. Despois das Navidades pegamos un pequeno baixón, sobre todo de xogo, en Carnavais, en Entroido, esa época costounos arrancar outra vez, pero bueno, o partido do Entroido creo que fomos moi fiables, sobre todo defensivamente, e ofensivamente xa vimos un equipo moito máis alegre e moito mellor co balón. Había moitas veces que falábamos, Juan e eu, os xoves preparábamos unhas cousas que ao final do domingo non as podíamos levar moito a cabo por o rival, porque o rival non nos viña a buscar todo o que queríamos nós, movíamolos demasiado rápido o domingo, que os jueves movíamolos todo tan rápido que aparecían os espacios, e o domingo pois esperábamos moito máis e costábamos encontrar. Creo que os xoves tiñamos moito máis ritmo de xogo que os domingos, tamén poito porque o rival non nos deixaba telo. Realmente o máis importante foi estar tranquilos e saber a que nos íamos a enfrentar o domingo. Pois nada, eses partidos, sabíamos que era diferente xogar na casa a xogar fora, sobre todo polas condicións do noso campo, aquí podíamos ser máis atrevidos, ter máis o balón, porque había moito máis espacio, fundindo ao rival, pois estaban, cada vez que nos roubaban estaban a 60-70 metros da nosa portería, entón tiñamos moito tempo de correxir os erros. En campos máis pequenos ou de terra ou sintéticos de peor calidad, pois intentamos buscar un fútbol máis práctico, máis de roubar e correr. Creo que o equipo entendeu ben, sobre todo onde ganamos as ligas foi, en casa fomos moi fiables, pero fora houve campos moi difíciles que sacamos resultados bons. Estuvemos bastante serenos todo o ano, démoslle a importancia xusta que temos que dar para meternos tamén a nosa presión e estar comprometidos co club. Creo que é bo que haya ruido ao redor do club, senón non sería o fútbol, entonces, pero os rapaces levaron moi ben, nós como entrenadores nunca nos mostramos ni nerviosos ni nada, estuvemos tranquilos. Creo que todo o ano pois mantuvemos a mesma liña, ganando pois estábamos contentos, evidentemente, pero cando houve malos resultados, que houve poucas derrotas por suerte, pero sí que houve empates que ao mellor a xente se puso algo nerviosa, non estábamos tranquilos, estábamos sempre serenos. Creo que fixamos un porteiro de outra categoría, creo que Bruno Pío, non vou decir eu, pero vese que é o porteiro de superior categoría, ten as condicións, sobre todo a nivel de entrenamentos, que sempre ven con moitas ganas de aprender e de estar, moito ben lle fixo a Andrés, porque ten unha competencia moi sana. Andrés soupo ver cal era o seu rol, que é difícil, porque estar ante un compañeiro que ten ese nivel, pois é complicado estar, pero soupo aceptar o seu rol, entrenou todos os días e ese é o resultado do equipo. Creo que Lois e Boán conozco de fai moitos anos, pois Lois empezou comigo como lateral dereito, este ano reconvertimos un pouco a central por circunstancias do equipo, cando faltou Breixo intentamos tapar con él,
creo que encontramos o seu sitio de verdad. Permítenos defender moito máis alto pola súa velocidade de recuperar metros. Despois Boán, pois creo que é un defensa super solvente, moi listo, anticipa, gana duelos, da que sea pouco corpulento gana moitos duelos, rápido, dábanos moita seguridade. Despois, pois, con Cole deu un paso adiante de respecto a outros anos a este ano, creo que nos dá moita saída de balón, é un medio reconvertido a lateral. Tiago, non hai nada que decir del, creo que é un defensa que se pudera entrenar moito máis a menudo non estaba aquí, porque estaría noutra categoría, porque por condicións ten que estar noutra categoría. Non sei que máis defensas. Peque mostrou un nivel boísimo, moi alto, hasta que se lesionou. Creo que era o lateral dereito titular, porque por rendemento, por compromiso, creo que era titular neste equipo, hasta que se lesionou, por mala suerte. Creo que sí, creo que o Antela estaba acostumbrado a xogar de outra maneira, o ano pasado xogaba un pouco máis directo con Óscar. Intentamos ter máis control, por iso fichamos a Caneiro, que é un tío que nos dá moito control de balón, move o noso equipo. Despois encontramos a Xavi Lamas, que creo que é boísimo, pareceme que ten un potencial tremendo, este ano colleu moita confianza, viuse que desde que volveu da apendicitis, pois o equipo recuperou o nivel e volvimos a ter o balón e a someter ao rival. Despois encontramos cando Martín Caneiro pois con problemas muscular, pois pusemos a Breixo aí, que nos dá outras cousas que Martín, que con Breixo podemos apretar máis alto porque rouba moito máis e abarca máis campo. E despois solíamos meter a Pedro aí, que é un enganche entre o medio e o delantero. Creo que é un xogador que nos dá carácter, que abarca moito campo. Contentísimos con esos 4 xogadores. Bendito problema tuve en todo o ano. Creo que o mellor, creo que cada un tuvo o seu momento, todos meteron moitos goles, generaron moitos goles. Jorge deunos ese traballo que todos os compañeiros estaban agradecidos, porque era o primeiro que apretaba, era o primeiro que xogábamos o balón con el, non volvía, generaba espacios para o compañeiro. Despois por Anxo salía esa media hora e nos daba esa profundidade outra vez, esa mordiente outra vez. Por fora, pois con Johnny, con Outeiriño, con Antón, con Oliver, pois son xogadores moi bons para esta categoría, son xogadores que poden xogar en preferente perfectamente. Claro, pois é difícil aceptar non xogar, pero o bo do equipo que aceptaron cando tocaba xogar eses 20 minutos, esa media hora, pois o equipo os últimos 30 minutos onde ganábamos todos os partidos. Penso que Celanova sí que tiña a principio de temporada unha plantilla pois parecida á nosa. Creo que o perjudicaron moito as lesións, pois, a plantilla pusose moi corta, moi xusta. Ao final Ángel tuvo que repetir moitas veces 11 ou con poucos cambios. Despois Polígono gustoume moito, sobre todo o partido ali na segunda volta, que nos apretaron muchísimo, non nos deixaban salir. Bueno, creo que tiña unha plantilla moi amplia como a nosa. Creo que son os máis parecidos a nós. Penso que me fixen mellor adestrador, sobre todo a non xogar sempre o que eu quería, sino a variar o plan de partido, con respecto vendo o rival, analizamos o rival moito. Viñamos cunha idea de fútbol totalmente diferente, matices, claro, pero diferente. Vendo os xogadores, intentamos levala a cabo e demos unha volta con tanto Juan e eu, demos unha volta de que había que xogar máis vertical e ser máis de roubar e correr, que tuéramos o balón, pero aproveitar os espacios cando se equivocaban os equipos contrarios. Creo que aprendimos bastante deso. Que non nos podemos volver locos. Creo que a plantilla demostra que ten nivel, o club ten nivel para estar en preferente.
refírome a tanto afición como directiva, como corpo técnico, xogadores, todos demostramos que temos nivel para competir en preferente, que habrá que fichar, pero hai que mirar tamén a xente da Limia, xente do juvenil, das oportunidades, xente do filial que está entrando con nós, creo que teñen nivel para demostrar que poden estar, entonces hai que estar tranquilos e nada, a por ele. A canteira moi aproveitable, creo que se está traballando moi ben, Juan fai un traballo espectacular ca canteira, creo que ten que marcarse pasos, non pode ser pasar do juvenil ao primer equipo e ser titular indiscutible, porque ten que paso a paso, pero sí que está dando pasos grandes aos rapaces que veñen a entrenar, non desentonan nos entrenamentos, entonces pois hai que tirar deles. Sí, no, está claro que a miña predisposición é estar en Xinzo, creo que me aceptaron moi ben, me acolleron moi ben aquí na vila, tanto a min como a miña familia, para min é moi importante que eles se sintan ben, ven aquí todos os domingos, vimos a comer, a xente pola calle, pois salúdate perfectamente, fálache, estamos moi contentos aquí. A miña primeira opción é quedarme en Xinzo, ojalá a directiva para eles tamén sea, entonces, pois, nada, sentarnos, falar, mellorar o equipo e para diante.